O Salón de Plenos do Concello de Rianxo acollía esta mañá a presentación da 9ª edición de Novicun Cantar, a actividade que organiza o Consello da Cultura Galega, que terá este ano como eixo central a figura de Castelao, coincidindo co 75 aniversario do seu pasamento. A cita será o vindeiro 6 de xuño. Ese día, na vila reuniránse uns 500 alumnos dos conservatorios de música e centros de ensino musical de toda Galicia, que cantarán diversas pezas en homenaxe ao autor do Sempre en Galiza. Os que se sumarán este ano como novidade tamén os alumnos do Instituto Galego Santiago Apóstolo de Bos Aires. Actividade que é itinerante, que vai percorrendo Galicia de edición en edición. A primeira foi en Bonaval cantando a Rosalía de Castro, hoxe en Rianxo, non podía ser en outro lugar, en Rianxo e en Buenos Aires, cantando a Castelao. Esta é unha maneira máis do Consello da Cultura Galega de unirse ao ano Castelao. O concerto terá lugar na Praza Rafael Dieste ás 6 da tarde, baixo a dirección de Massimino Zumalave. Non só nos xuntamos para cantar, sino que porque estamos xuntos cantamos. Cando estamos xuntos, iso é unha forma de relación especial, é unha festa, unha convivencia especial, e digamos que as palabras non bastan, é necesario acudir á música para expresar eses vos sentimentos de felicidade por estar tantas persoas xuntas. A actividade conta ademais coa colaboración da Xunta de Galicia a través das Consellerías de Cultura e Educación. Felicitar, transmitir os parabéns aos centros educativos, ao profesorado e a toda a rapazada que vai participar nesta xornada. Como digo, son meses de traballo, meses de práctica, de adestramento para poder estar preparados de cara á xornada do día 6. Dende o Concello, que actuará ese día de anfitrión, agradeceron a elección de Rianxo. Poder contar con este fantástico concerto que estou convencido que será unha experiencia inolvidable, se ademais o tempo nos agrada coa presencia do sol, pois será un concerto inolvidable. Entre as pezas do repertorio dese día figuran temas emblemáticos vinculados a Castelao e por extensión a Rianxo, como poden ser Lela, Bicos do Mar ou a Rianxeira, e aproveitarase tamén para estrear Daniel, unha peza con música composta polo músico local Xosé Luís do Pico Orxais, sobre un poema de Emilio Pita, colaborador de Castelao.